Capítulo 4. Por tanto, meus amados e moi queridos irmáns, alegría e coroa miña, estades e firmes no Señor, amados. Rogo a Evodia e rogo a Síntique que sintan o mesmo no Señor. E pídoche tamén a ti, verdadeiro compañeiro, que axudes a esas mulleres que traballaron no Evanxeo comigo, con Clemente e cos meus outros cooperadores, cuxos nomes están no libro da vida. Alegrádevos sempre no Señor. Outra vez vos lo digo, alegrádevos, que a vosa equidade sexa notoria a todos os homes. O Señor está preto. Non esteades inquietos por nada, ao contrario, que en todo as vosas peticións por oración e súplica sexan dadas a coñecer ante Deus con acción de grazas. E a paz de Deus, que excede todo entendemento, guardará os vosos corazóns e os vosos sentimentos en Cristo Xesús. En canto ao demais, irmáns, todo o que é verdadeiro, todo o que é honesto, todo o que é xusto, todo o que é puro, todo o que é amable, todo o que é de boa fama, se hai algunha virtude e se hai algunha loanza, pensade niso. O que tamén aprendestes, recibistes, oístes e vistes en min, facede iso. E o Deus de paz estará convosco. Moito me alegrei no Señor de que, finalmente, revivistes o cuidado que tendes de min, do que tamén vos preocupabades, mas non tiñades oportunidade. Non o digo respecto de algunha necesidade, pois xa aprendín a contentarme co que teño. Sei estar humillado, e sei tamén ter abundancia. En toda maneira e en todas as cousas estou instruído, así a ter fartura como a ter fame, así a ter abundancia como padecer necesidade. Podo todas as cousas naquel que me fortalece. Así e todo, fixestes ben en tomar parte da miña aflicción. E ben sabedes tamén vós, filipenses, que no principio do Evanxeo, cando partín de Macedonia, ningunha igrexa participou comigo en razón de dar e recibir, senón soamente vós. Porque tamén estando eu en Tesalónica, me mandastes o necesario unha e outra vez. Non é que procure dádivas, senón que procuro o froito que abunde para a vosa conta. Mais recibín todo e teño abundancia. Estou cheo, despois que recibín de Epafrodito o que me foi enviado da vosa parte, como cheiro de suavidade, sacrificio agradable e apracible a Deus. O meu Deus suplirá todas as vosas necesidades segundo as súas riquezas en gloria por Cristo Xesús. Ao noso Deus e Pai, sexa a gloria para todos o sempre. Amén. Saudade a todos os santos en Cristo Xesús. Os irmáns que están comigo saúdanvos. Todos os santos vos saúdan, e principalmente os da casa do César. A graza do noso Señor Xesucristo sexa con todos vos.